Cumpríronse os peores presaxios e a campaña marisqueira de Noia non se prolongará máis aló de 2 semanas. A Xunta Xeral da Confraría decidiu parar a actividade o próximo xoves. Incluso antes se comezan a baixar os prezos. As boas cotizacións foron o único motivo de ledicia dos traballadores ao longo desta semana, aínda que o escaso cupo fai inviable a actividade. Ante esta situación, a Confraría solicitará á Xunta de Galicia unha xuntanza con representantes da empresa responsable da presa do Tambre, a que tamén asistan os alcaldes e os patróns maiores da ría. Exixen un protocolo para que a apertura da presa se realice de xeito paulatino e sen coincidir coa baixamar, posto que a caída da salinidade provocada polos últimos vertidos está detrás da morte de máis do 80% do recurso, que implicará unhas perdas de 14 millóns de euros. A Confraría traballa xa na solicitude de axudas compensatorias, aínda que estiman que tan só chegarán ao 70% dos mariscadores afectados.